Eu tamén quero sumarme a esta acción contra a violencia de xénero, porque cada kilómetro que fagamos vai facer ese camiño máis corto para erradicar esta terrible enfermedade, que ademais ten vacina, que é a educación. Por eso vos pigo a todos os galegos do mundo que participedes e que estendades polo mundo enteiro esta vacina contra a violencia de xénero.